O obxectivo desta iniciativa, Quilómetros Solidarios, que afirma Big One desenvolverá en todas as súas instalacións, ten unha dobre finalidade. Por unha banda, promover a actividade física entre os seus usuarios, e por outro, un fin solidario, pois a empresa fará unha achega duns 3.000 euros a aquela instalación que logre sumar máis quilómetros, que serán doados a unha entidade social. No caso de conseguilo, en Rianxo irá destinado a Cáritas local. Unha iniciativa que se enmarca dentro do Plan Vive, dun programa social que organiza Big One en todas as súas instalacións. Esta é unha actividade solidaria que trata de fomentar a actividade física entre os nosos usuarios e ao mesmo tempo ten unha finalidade social, xa que a consecución do objetivo que nos propoñemos en xunto co resto de instalacións, pois a empresa aporta 3.000 euros a esa instalación que consiga máis quilómetros solidarios. É unha proposta novedosa, unha iniciativa que aplaudimos enormemente e que fomentaremos aquí en Rianxo para que podamos conseguir eses 3.000 euros para Cáritas Rianxo. A actividade desenvolverase os días 19, 20 e 21 deste mes de decembro. Eses días, os usuarios disporán dunha cinta para poder realizar este reto solidario. A actividade empeza o día 18, en horario de apertura do centro. Dispoñeremos dunha cinta de uso exclusivo para poder facer a actividade, con un sistema de reserva para que haxa continuidade no desenvolvemento da mesma, e continuará o día 19 e o día 20 de decembro. Temos un objetivo marcado de consecución de quilómetros e intentaremos desde a nosa instalación pues, incentivar e dinamizar para que a xente participe e ser esa instalación que consiga os 3.000 euros. Dende a piscina de Rianxo fan unha chamada aos usuarios da instalación a participar nesta actividade solidaria. Neste caso, o esforzo merece a pena, pois a finalidade é acadar o maior número de quilómetros e facerse cos 3.000 euros para Cáritas Rianxo.